Sevilla-Betis. Sevilla-Betis, Sevilla-Betis... Os visitantes sempre notan o cambio de clima. Miro, podes vir un momentiño? Ui, que carallo. Se empezamos a dar a lata. Que pasa? Hai unha mosca morta no café. Unha mosca morta? Estaba claro. Cos ingredientes que usa tiña que morrer alguén. As mondas de patacas son ingredientes naturais. Miro, que fai esa mosca no café? E a min que me contas? Botaríase ela? Isto é un escándalo. Que pasa, Pastrán? Que na túa casa as moscas están domesticadas? Agora mesmo vou á oficina do consumidor. Vai, vai. Con calma, Tuto, que nesa oficina hai xa un monte de xente. Ai, sí? Todos os que tomaron o café de Pereira des que abriu o bar. Isto non hai que no ature. Menos mal que vou marchar de vacacións un día destes. Os clientes non fan máis que enredar. E só me quedan 8 horas para cubrir a quiniela. Que dura é a vida do intelectual. Ei, por favor, unha cervexa. Non hai cervexas no súper ou que? Teñen que vir todos aquí pedila. Onde se meteu Albina? Foi de compras. De compras, de compras. Que pensa, que teño que facelo todo eu? Todo non, só as barbaridades. É normal que Balbina, vostede máis eu repartamos o traballo, non? Sí, pero cando Balbina sae, noto un baleiro aquí. Vaya, xefe, non esperaba ese detalle tan romántico. Un baleiro no corazón. Que carallo no corazón? Onde noto baleiro é na carteira. Ande, ande, que os cartos son para gastalos e pasalo ben. Mima, que cara de entusiasmo laboral. Vas currar ou xa non che paga a pena? O importante no traballo non che é a cantidade, senón a calidade. Mira ti, o Einstein das caixas de aforros. Pois sí. E ti que? Catando a mercancía. Esta reportaxe estáche moi ben. Os grandes hotéis do mundo. Que mansión. Mío. Buah. Ata o garaxe é de mármore. Mira este de Bombay. A reiña de Inglaterra reservou 100 cuartos para ela e pro séquito. Nos cuartos dos empregados do hotel. Meteu os seus cabalos. Claro, porque así os pobres animaliños podían beber nas bañeiras. Ai. Que fixeron cos empregados? Puderon escoller entre as cocheiras ou dormiren cos cabalos. Eu escollería as cocheiras. Os cabalos teñen os pés demasiado fríos. Que vida. Non me digas que non che gustaría ser un ricachón deste. No, va. Pasan o día comendo centolas e logo teñen problemas co colesterol. Mira o pobre duque de Windsor, moito luxo, sí. Dicían nunha revista que a súa señora roncaba. Xa me entendes, home. Quero dicir que vivir nun hotel así sería a repanoche. Sí, pero para iso hai que ser millonarios. E nós temos tantas probabilidades de chegar a millonarios como de preñar. Millonarios, non fai falla tanto. Eu teño uns aforriños gardados e penso gastalos nun hotelazo destes. Serán poucos días, pero a rachar. Bah, tirar así cos aforros. Por saber un pouco como é esa vida. Non sei. A suite, a piscina, o casino. O champán. Os restaurantes de luxo. Meterlle un empurrón ao camareiro para que che diga: perdón, señor. Se cadra tes razón, estaría ben, Sí. Bos días, Antón. Ou xa son boas tardes. Ola, irmanciña. Xa vexo que andas gastando cartos así pola mañá, Será porque os teño. Se ti traballases, en vez de erguerte ás 11. Eu levántome a 7 en punto, pero entre que me ducho, me afeito... E con que te afeitas que che leva tanto tempo? Con pinzas de depilar. Cos dentes. Vaime preparando o almorzo. Déixame esa revista, Tutu. Oes, que as teño para vender, Só para botarlle unha ollada, home. Veña. Mira esta reportaxe, A pesca do salmón en Asturias. A ver. Pescar tamén pode ser un luxo nos ríos asturianos. Moitos millonarios americanos pescan o salmón en Asturias. As suítes dos grandes hotéis están todas reservadas. Ni pa aí. Que tíos. Reservan un couto para eles sós. Chofer, jacuzzi, crema de nécora de aperitivo. Quen me dera. Xa, pero soñar non custa nada. Soñar non, pero todo o demais, sí. Por exemplo, esta revista custa 5 euros. Miu. Neste mundo cruel todo che ten o seu prezo. 5 euros, Pois eu xa soñei abondo. Déixame outra de pesca máis barata. Balbina, pódese saber de onde sais? De explorar o Amazonas en canoa, miro.
Mónica, e ti por que me dixeches que estaba de compras para Andrana? Mentres ti paseabas en canoa, eu levo toda a mañá traballando. Sí, para apostas do Estado. E isto que é? Unha crema para a pel, con tecnoloxía da NASA. Pero Faltalle sal. ti que faz? Esta crema non se come. Pensei que era como a dos zapatos. Come la crema dos zapatos. Só por picar algo entre comidas. Ti toleaches. A incolora non está mal. Esa crema tan cara que usan as famosas. Sí, a de liposomas hiperactivos. Bótala e quítache 10 anos. 10 anos. E se a bota unha rapaza de 9? Desaparece. Ai, non lle fagas caso. Mira. Mira. Que bonito, Como mola. É de Chanel. Carai, Balbina, non te privas de nada, Ai, unha alegría na vida de cando en vez. E canto che custou o trapo ese? O que pon na etiqueta. 42 euros. É carísimo. Ese é o talle. Menos mal. O prezo é este de aquí. 600 euros me cajo no mundo. Ai, non poñas esa cara. Fixeronme un descontiño. Ti non sabes comprar. Veña, imos á tenda. Xa verás que a min me deixan máis barato. Ai, Miro, non fagas unha escena. Mira, tamén trouxen unha gravata de seda para ti. Sí, pero que má forte con ela. Ti queres nos arruinaron. Ai, agora que o bar vai ben e a Casa de Turismo Rural funciona, temos uns aforriños e podémonos permitir algún capricho, non? Claro, eu matándome a traballar para que ti andes paseando polas tendas en canoa. Ai, ti matarte a traballar. Non, Miriño, tranquilo. Se é por iso, vasnos sobrevivir a todos. Unha vida de sacrificios para que ao final a primeira lurpia que pasa tire cos cartos. Eu non son a primeira lurpia que pasa. Son a túa muller. Ese é un detalle sin importancia. Se chego a sabelo, monto un bar e deixo que atendas ti. Iso é exactamente o que fixemos, montar un bar. O caso é levarme a contraria. Mira, se temos algo aforrado, non che é gracias a ti, Ti és un bandallo, un lacazán e un furafollas. Xa, pero non mo digas como se fose un defecto. Polo menos tes personalidade. Balbina necesitou 3 palabras para definirte. Bandallo, lacazán, furafollas... Ti a calar, mona? Miro, eu cos meus cartos fago o que quero, que para iso traballo. Cuñado, esas bolsas eran de tendas caras. Este negocio vai vento en popa, O segredo está en traballar todo o día. Ainda diría máis, traballar mañá e tarde. Un café, por favor. Non me marees, pastrán. Eu non vou a túa casa a pedir nada. Así que non lle fagas aos demais o que non queiras que che fagan a ti. Este bar prospera. E gracias a ti, a este paso acabará rico. O diñeiro non é o principal. Eu traballaría o mesmo, aínda que me pagasen o dobre. Ño, véxote xubilado nas Canarias, nunha hamaca. En que quedamos? Nas Canarias ou nunha hamaca? Por certo, nas Canarias, cando son as 11, sempre convidan a unha necoriña. Xa, pero nas Canarias aínda son as 10. Así que aí tes unha galleta para ir picando, miñoca. Maldita villa do carallo. O fontaneiro non colle. Papá, xa pasa das 11. Non vas ir ao despacho? Quero arranxar esta villa, a ver se temos auga dunha vez. Paula, non bebas da botella. Xa non quedan vasos limpos. Levamos 3 días en auga por culpa desa villa. E ti, non pensas ir ás clases? Levo 3 días en ducharme. Non podo presentarme así en público. Son actriz. Claro, que dirían os teus fans? Queres que os chame a que lles diga que hoxe non asinarás autógrafos? Ei, non as pagues comigo. Estás cabreado porque non conseguimos un fontaneiro. Sí, e tamén porque a miña filla, en vez de ocuparse dos seus estudios... Viches isto? Millonario excéntrico doa $1 millón a un taxista de Miami. É porque fixo tal cousa. O xeneroso e pintoresco cliente explicou nunha carta. Este taxista levoume dereitiño o meu destino e sen falar de fútbol. $1 millón por ir calado. Todo iso está moi ben, pero eu non necesito $1 millón. Necesito un fontaneiro. Pois é máis fácil contratar a Rivaldo, Vas empezar a chamar outra vez. Xa marcamos todos os números das páxinas amarelas 3 veces. Non penso moverme do teléfono ata que consiga un fontaneiro. Pois sorte, porque o mes que ven tes un congreso en Barcelona,
Vou chamar a este. Está casado cunha clienta miña. Hola. Sí, son Pedro Barreiro, o abogado. Necesitamos un fontaneiro. De que se rí? Dicen algo gracioso. É de unha urxencia. Ata dentro dun mes. E vostede quen é? Ah, a secretaria. Colgoume. Agora este bandallo ten secretaria. Están montadísimos. Chama este anuncio. Gabinete avanzado de fontanería aplicada. Que moderno. Servicio urxente 24 horas. A ver se é verdade. Gabinete avanzado de fontanería aplicada. Hola. Necesito un fontaneiro. Ata dentro de 20 días. No anuncio pon servicio urxente. Pois claro que non creo todo o que poñen os anuncios, non son parvo. Que o parezo... Ainda por riba mal educado. Será marulo. Non me fixen abogado para que me maree ese chanfoneta só porque sabe manexar unha chave inglesa. Pero que non é un chanfonetas. É o xerente do Gabinete Avanzado de Fontanería Aplicada. Ti ás clases, e non quero máis excusas. Papá, non podo sair da casa con este pelo. Marcho a excursión. Ves? Teu irmán e máis eu levámolo o mesmo tempo que a ti sen ducharnos e facemos vida normal. Pero que Roy vai de excursión ao Zoo de Vigo. E ali todos cheiran como a él. Seguro que faz moitos amigos, Moi graciosa. Falareilles do teu talento como actriz aos cuidadores dos monos. E anda con ollo, Porque cheirando así, podente confundir cun becho escapado. Xa vale, xa vale. Vou arranxar a villa. Se pode facer un fontaneiro, tamén o pode facer un abogado. Polo civil ou polo criminal. Pero eu arranxoa. Eu confío en ti, papá? Pero vou seguir chamando, vale? Paula! Pero que pasa? Non terás unhas catiuscas do meu número? Polo menos ti conseguiches unha ducha. Interesa a oferta? Sí, pero que non teño... Se non ten tempo, xa para unha semaniña. Leva un folleto. Vale, vale. Lindo Pereira. 10.000 euros. Santos, viche lo que traen hoxe todos os xornais. Se falas dunhas manchiñas negras, chámanse letras, Peláez. Que simpático. Mira, un ricachón anónimo deulle $1 millón a un taxista en Miami. Ño, volveuse tolo ou que? Non quedou contento co servicio. Oiches, estou pensando en mercar un taxi. Que pensas, que veñen de fábrica cun millonario dentro para darche as propinas? Sabe lo que faría eu con esa pasta? Que? Gastala. Que original, Peláez. Primeiro mandaría a merda este traballo. E despois queimaría todo en mariscadas e casinos. E ao final volverías a caixa suplicando a readmisión. Ten razón, para que quero $1 millón? Iso, para que? Quero 2. Sí, pois eu conformaríame cos aforros do meu cuñado. Pero teu cuñado ten... Carallo, 10.000 euros. $1,5 millón pola conta da vella. Se eu tivese eses cartos, pasaría a fin de semana nun balneario. Iría a bons restaurantes, caprichiños deses. Algo terás, Ainda estou cos gastos da mudanza. Cá, daquela nada. Como que nada? Os cartos da familia son de todos. Sí, facenda somos todos. Non, Miro ten cartos, pero non sabe gozar da vida. Necesita dun home de mundo que o poña ao día. Eu podo lle botar unha man, pero... Non falaba de ti, Pasmón. Falo dunha persoa informada, intelixente, perspicaz. Eu, Pasmón. Se eu tivese eses cartos, estaría toda a semana bebendo sidra e pescando como un rei. Vaya, xa están perdendo tempo. Señor Gutiérrez, estaba consultando un asunto... Un asunto financeiro. Iso, pero xa marchaba. Escoite, Santos. Hoxe pola tarde non poderei vir pola sucursal. Que desgusto, señor Gutiérrez. Esta oficina sen vostede é como un xardín sen flores.
Non me convence a comparación. E por que motivo lamentaremos a súa ausencia? Traballo, sen dúbida. Vou xogar ao billar. Ai, o billar, o meu deporte favorito. Eu odio o billar. Si, a min tamén me está deixando de gustar, Teño que ir xogar co meu tío. A él encántalle. En fin, resignación. A familia, xa se sabe. Todo sexa pola... Bah, xa yo contarei noutro momento. Que sorte ten, Santos. Pasar o día aquí traballando sen que ninguén o moleste. Todo gracias a vostede, señor Gutiérrez. Eu, como sempre, fun xefe, non coñezo eses praceres sinxelos e auténticos. En fin, goceos vostede, que pode. Conto as horas que faltan para volvelo a ver, señor Gutiérrez. Que se dean cangallo. Ti xogando ao billar e eu aquí traballando. Dábache unha... Pásalle algo no brazo, Santos? Non, teño o mancado, non o podo mover ben. Oh, que mágoa. Pensei que quizáis querería vir xogar con nós, pero con esa contractura... Merda, merda, merda. Espacio que se estende por riba das nosas cabezas. Será o paraugas. Miro, ti que? Non podes coller? No. Sí? Ai, hola, señora Carme. Que tal pola Casa de Turismo Rural? Ben, pero teño un problema. Toca limpar o Pozo Negro e non atopo poceiro. Pois eu non lle podo axudar. Terei que ir mañá por aí, a ver se a palabra que sexa bo e barato. Veña cando queira, sí. Miro, queres algo para a tua nai? Sí, que non chame tanto, que gasta moito teléfono. O teléfono é dela. Pero que non vayas dar son eu. Que moitos bicos de parte de Miro, Chao. Ai, señor. Non podes facer algo en vez de pasmar aí, co encrucillado? Non me desconcentres. Parte da vaca de onde sai o leite. Teta Brick. Ai, Miriño, cada vez que te vexo pregúntome de onde sai todo ese talento natural. O talento, teño todo por... Agora non o atopo. E nunca pensou en lucir ese talento noutro traballo máis creativo? Por exemplo, no circo. Hola. Hola, Pedro. Hola. Oh, vas deixar a barba. Levamos 3 días en auga. Non podemos asearnos, nin ducharnos, nin lavar os dentes, nin fregar a louza. Que sorte. Balbina, podo ir vivir para casa de Pedro? Pero ti cala, bandallo. A culpa é dunha avaría. Eu non sei amañala. E logo din que o parvo son eu. Por que non avisas un fontaneiro? Gracias, Miriño. Seguro que a Pedro nin lle pasara pola cabeza. Están todos ocupadísimos. Non poden vir antes de 20 días. Eses moinantes fanse de rogar. O que ti necesitas é un pouco de diplomacia. Miro. Vos non coñecedes ningún fontaneiro. Pois non. Eu algo diso sei. En Suiza traballei de fontaneiro. Oi, nin mo lembres. Aquilo non che acabou moi ben. Tiño todo controlado. Chamar aos bombeiros foi unha exaxeración. Eses suizos, xa se sabe, en canto ven unha casa ardendo, xa pensa que hai un incendio. Mónica, ti non saberás de algún fontaneiro? Necesita un? Sí. Pois poñalle unha vela a San Pancracio, que é o patrón dos imposibles. Seguirei buscando. Gracias de todas as maneiras. Sorte. Ai, que horror. 3 días en auga na casa. Oi, si, unha traxedia. Miro, parece mentira. Pedro, sen auga. Tua nai co problema do Pozo Negro. Peor sería quedarse en tele. Mónica, por que non vas facer a compra? E ti atende aquí, mentre eu estou arriba. Queda soiño, xefe. Isto é un bar e eses chámanse clientes. Déalles o que lle pidan. Déalles o que lle pidan, pero isto é un bar ou a lámpada de Aladino. Persoa que ten os mesmos pais que outra. Un café, por favor. Cala a boca, pasmón, non ves que estou ocupado? Persoa que ten os mesmos pais que outra. Copión. Moito traballas, cuñado. E iso que os clientes non facedes máis que molestar. Aínda non rematei o encrucillado. E despois teño que pegar os cromos de futbolistas. Andas atrasado, claro, non hai máis que verte, todo o día choeando. Coidando dos detalles, administrando, xestionando. Aí leva razón. E aínda por riba teño que darlle a estes mangantes todo o que me pidan. Preocúpasme, Miro, traballas moito. Iso sí. E a cambio non tes a vida que mereces. Que vida merece? A de alguén que xuntou uns aforriños gracias ao seu esforzo e agora toca che gastalos por aí.
Gastalos? E iso non é máis prexudicial co colesterol? Tens que relaxarte, cuñado, viaxar, comer ben. Canto tempo hai que non vas de pesca? As películas aínda eran en branco e negro. Non ves, estás estresado. Ai, unha semaniña en Asturias, pescando salmón. Viñache de maravilla. Unha semana por aí de turista? Sí. Iso é moi caro. Como todo o bo nesta vida. Non todo. Asustar os nenos nos pasos de peóns tamén é divertido e non custa nada. Eu falaba de praceres máis refinados. Un hotel de 5 estrelas, viños de crianza, música de violín... Neses hotéis sonche moi fachendosos. En Suíza vivía perto dun e avisaban a policía cando pasaba por ali. Porque querías lavar os pés nos lavabos. Os sábados, nada máis. Deixa estar. Esta vez, un home de mundo está disposto a acompañarte e introducirte nesa vida descoñecida para ti. Un home de mundo? De que mundo? De que mundo? Falo de min, miro. Cuñado, estás na idade de recoller os froitos do éxito despois de toda unha vida traballando duro. Boas tardes. Home! Hola, padre Nicanor. Cantos días en velo, Veño de pasar unha semaniña en Italia. Viu as pirámides? As pirámides están en Exipto, pastrán. Xa, pero son tan grandes que se cadra vense desde ali. Iría a Italia a ver o Papa en Roma. Iso é unha lata. O Papa non para de botar sermóns. Estiven en Venecia, home, paseando en góndola e tomando café nas terrazas. Vaya vacacións. Venecia é ese sitio que está todo mollado? Sí. Tamén comprei esta bufanda. De Armani, Estes zapatos italianos. Que elegante, padre. Aí o tes, miro, un que sabe vivir. Todo carísimo, pero tiña uns aforriños e telle gusto o corpo, que tamén é de Deus. Diga que sí. Voume, que oficio un funeral e fai mi ilusión estrear os zapatos. Aí o tes, pasmón, ata o padre Nicanor o di. Haille que dar gusto ao corpo, que tamén é de Deus. Os curas xa se sabe, viven como marqueses. Dirás como curas. Diso nada, mona. Os que viven como curas son os marqueses. Que pasa, colegas? Ponme un viño, mira. Onde está ese pedido que che fixen, moinante? O pedido? Hoxe esta emenda non currela máis. Colle a tarde libre, Paspi. Todos os meses xuntamos os 12 colegas para xantar un cocido. Con lacón, cachucha. Chourizo, grelos, a tope. A mí o que máis me gusta do cocido son as patacas fritas. O cocido non leva patacas fritas, miro. Será se non llas botas. O mellor de todo é a sobremesa. Paso a tarde de vicio cos colegas. Esas comidas de amigos sempre acaban mal. Acordaste da última, entón? Sí, lémbrome, sí. Houbo un calvo de bigote que non quería pagar. Eras ti, pastrán. Tampouco tes por que delatarme. Ai, no noso grupo, cada vez paga un. Hoxe toca a min. Ben que o sinto, Paspi. Non, home, non. Os cartos están para gastalos e pasalo ben. Pareceche. Hai que divertirse, miro. Na vida non é todo traballar. Aí está, sí, Aí señor. está o carallo, sí. Ala, un bico na calva. Que marcho. Espérame o cocido. Anda. Aí o tes, miro, tamén Paspi vive a vida como a Balbina e Tuto e o padre Nicanor. Tens razón. Se eses mortos de fame andan por aí gastando cartos, con máis razón eu, que son empresario. Así me gusta, así me gusta. Teño todo pensado. Oviedo, Hotel Reconquista. 5 estrelas. 5. Un couto de salmón para nós. Xamón e gambas para cear. Xa estou vendo os salmóns no río. Mira, mira ese. Sí. Ese debe pesar polo menos 5 kilos. Ánimo, cuñado, ánimo, que xa teu, venga. Xa, pero que vai dicir Malvina? Que diga o que queira. Iso, que diga o que queira. Quen trae os cartos a casa son eu. Claro, ti comenta yo hoxe pola noite, pero non lle digas que foi idea miña. Por que non? Porque foi idea túa, non sexas modesto. Ai, sí, claro. Aí ven. Que? Moito traballades, Non, muller, iso é o que fan os parvos. Pois xa podes ir empezando. Colla aquelas caixas e ponas onde non estorben. Pesan moito e voume cansar. Pesan moito. Por iso se chama traballar. É que? Veña. Ánimo, cuñado. Hai que sair da rutina e probar experiencias novas. Mónica, estamos destinados a encontrarnos. Por sorte, en direccións contrarias. Vou papar un cocido cos colegas. Queres vir? Teño que currar, Paspi. Oes, podesme facer un favor? Pois claro, e se che teño que facer dous? Ti non terás algún colega fontaneiro? Era iso. Mira, precisamente un dos que veñen xantar é fontaneiro, máis ou menos.
Por qué? Pedro Barreiro anda buscando un. Pois dille que mañá mesmo está na súa casa. Encárgome in person. Guai, gracias, Paspi. Ei, gárdame un cacho de orella do cocido, Un cacho de orella e todo o resto teño guardado para ti. Uf. Balbina, na vida non todo é traballar. Tamén hai que saber divertirse. Balbina, na vida non todo é traballar. Tamén hai que saber divertirse. Que dis, bandallo? Iso, que na vida non todo é traballar. A semana que ven vou de pesca. Ai, sí, vai. Ti nesta casa fa lo que queiras, que para iso lo home. Perfecto. John Rabbit, empregado do ano na súa empresa de Connecticut, matou a esposa e os 3 fillos a coitada. Balbina, na vida non todo é traballar. Hai que saber divertirse. O suceso conmocionou o país inteiro. Biches ese? Empregado modelo na empresa e mata a muller, os 3 fillos e 20 veciños. Fixo ben, na vida non todo é traballar. Hai que saber divertirse. Pero ti que dis? Nada, que a semana que ven vou de pesca. A semana que ven vas de pesca. E que día? Toda a semana. Os empresarios somos así. Pensaches en todo, E a onde vas ir? A Oviedo, en hotel de 5 estrelas, cun comedor de moito requinte, onde non deixan lamber o prato. E vou pescar salmón en iate. Xa, no río en iate. A que está ben? Sí. A que ven esta inspiración? Se pode saber, A que na vida non todo é traballar. Hai que saber divertirse. Claro, na vida non todo é traballar. Tes razón, pobriño. Pensei que te ias enfadar. Enfadarme? Eu? Oi, non. Pero ti estás mal da perola ou que? Pero que pasa? Hai que ter cara. Pescar salmóns. Pero, Balbina, se o salmón non ten colesterol... O rei dos traballadores necesita descansar. Nun hotel de 5 estrelas, ao pé do río. Tamén me vale un de 4. Xa sabes que os números non se me dan moi ben. Mira, a semana que ven eu non sei o que vas facer. Pero mañá vou te poñer eu a mover la zoca. Entendido? Sí, entendido. Pois morra o conto. Ai, xa me doi a cabeza. Non digo máis nada, Nada de nada. Caladiño, como a un peto. Balbina. Que... Tamén me vale un hotel de 3 estrelas, se non cai lonxe do río. Non vas ir a ningún sitio, entendido? Non e non. Debo entendelo como unha negativa? Escoite, necesitamos un fontaneiro. Hoxe é o 4º día que estamos en auga. Pídollo, por favor. Son viúvo e pai de familia. A miña muller morreu e teño 2 fillos. Un pouco de compaixón. Dille que fixen uns canapés, de caviar. Xa colgou. Esta xentalla non ten corazón. A próxima vez dígolle que teño 6 fillos. Roy, que faz ca colonia? Disimular cheirume. Papá, tes que conseguir un fontaneiro. Papá non é Papá Noel, filla. Pero levo 4 días sen ducharme. E mañá teño unha proba para unha peli. Non me podo presentar así. Eu teño unha reunión para negociar a indemnización dun cliente. Con esta pinta van pensar que son un extorsionador. Pois mellor para ti. Pois mira, se cadra así. A miña proba sí que é importantísima. É pro papel de Juana la Loca. Muller, naquela época tampouco se lavaban tanto. Vaite dai, papá. Non o tomes a broma. Que faz cos calcetíns? Hoxe teño partido, non me queda ningún par limpo. Marcho. Isto non pode seguir así. A auga corrente é a fina liña que separa a civilización da barbarie. Por iso os fontaneiros son máis importantes cos abogados, non?
Non quixen dicir iso. Entón que? Pois, estes canapés teñenche boa pinta. Papá, son pro fontaneiro. Por iso mesmo, hai que comelos ou vanse pasar. Non creo que veña hoxe. Noto algo raro neste bar, pero non sei o que é. Ti que miras, Lercha? Perdoe que teña curiosidade, pero como nunca o vira facer nada, en fin, alégrame ver que ten 2 brazos. Miro, ás 8:30 da mañá e ti traballando. Estás ben? Ti xa me coñeces, mamá. Por iso se extraña. Atopou o poceiro, señora Carme? Nada. Pois a ver, se de paso que fai as compras encontra un. A ver, toma. Trouxéchesme algo da aldea? Trouxo os recibos da luz, empresario. Carallo, co que gasta ben podía electrocutarse. Oh, miro. Xa sabe como é. Algúnha idea si teño. Ala, marcho. Hasta logo. Chao. Balbina, rematei. Podo pegar os cromos de fútbol? Ai, sí, cariño. Xa te la aliñación completa. Fáltame pegar Belaustegui. É un defensa contundente. Hai que ter cuidado pegalo, de que non che dea unha patada. A patada vou cha dar eu. Veña a limpar as mesas de fora. Veña. Mónica. Onte case morro coa risa. Miro, quería ir de pesca porque... Balbina, na vida non todo é traballar. Señor Barreiro, hola, son Mónica. Hola, Mónica. Que tes un fontaneiro. Non sabes que alegría. Moitas gracias, guapiña. Vai vir un fontaneiro? Hoxe mesmo, un amigo de Paspallás. Xa eran horas. Filla, xa sabes que os fontaneiros son moi sensibles. Estarás ti na casa, así que aténdeo ben. Claro. É amigo de Paspallás? Ajá. Daquela vou repasar uns temas de macroeconomía internacional. Para darlle conversación. Menos bromas, que non se nos pode largar sen deixarnos a villa arranxada. Vale. Mir, que milagre. Tan cedo ti traballando. Isto non é traballar, é afección. Non estarás castigado. Quen me ia castigar? Eu son un empresario. Que queden ben limpas, Miro? Venso revisalas todas unha por unha. Empresario. As mulleres gustalles creer que mandan elas. E a mí que traballo me custa. Non me enganas, Miro. Castigado por lacazán, non? Eu non son un lacazán. Iso sí, teño un concepto de xubilación máis avanzado do normal. Oh, sí, 40 anos máis avanzado. Porque ti te xubilaches ao facer a primeira comunión. Quería ir unha semana a pescar salmóns. Balbina, na vida non todo vai ser traballar. Pescar. Pero como te conformas con tan pouco, campeón? Mira, aquí tes destinos exóticos máis dignos dun empresario como a ti. Bali, Hawái, os mares do sur. Sí. Miriño, eu tamén teño un destino exótico para ti. Cal? O mercado. O mercado. Non che parece exótico dabondo? Piñas, cocos, dátiles. Aiche o mesmiño que en Hawái. Veña, vai. É que non falte nada da lista. Sí. Ala. Cachis. Xa che digo, unha semana a tope. Hotel a todo trapo, jacuzzi, cea cos pescadores e coas pescadoras. Pero a ti que che interesa a pesca ou as pescadoras? Ti que crees, Pailán? A Miro tamén. A Miro chégalle con non caer de cu no río. E o mellor é que el paga todo, o moi parvo. Ti si que és listo, mira que convencelo. Eu non sabería facer nada sen o seu talento. Falando do rei de Roma. Que Miro? Balbina mandou ao mercado polo peixe. Tranquilo, a semana que ven será o peixe quen vai a ti. Non vai haber semana que ven. Como que non? Sempre hai semana que ven. Se Balbina di que non hai... Queres dicir? Que non me deixa ir.
Ño, Balbina, sempre Balbina. Non sei para que casaches con ela, pasmón. Si, ti tes mellor carácter, pero ela tiña as pernas máis bonitas que a ti. É unha rosmona, sempre amolando como as chinches. Non debes insultala, é tu irmá. Por iso mesmo. Xa, pero tamén é a miña muller. Entón que faz aí calado? Colabora. É verdade. É unha pécora, é unha travelas, unha furabolos. Así me gusta, cuñado. A ver se vai pensar que non somos capaces de cantarlle as verdades, eh? Mentres non nos escoite. Santos. Por que non compra un espertador? Así brilla máis a súa puntualidade, señor Gutiérrez. Ben. Hoxe tamén teño que marchar. Pasarei o día nunha regata de balandros. Oh, a quen non lle gustan as regatas? Eu odio os barcos. Maréome. Ainda por riba, a tripulación do barco van ser mulleres. Mulleres? Sí, mociñas inexpertas de 20 anos. Moito minixor, moito bikini, pero seguro que nos afundimos. Claro, en bikini. Se quere, eu podo sacrificarme e ir por vostede. Xa estou recuperado do brazo, eh? Son barcos de vela, home. Non necesitan remeiros. Ah, claro. Ademais, teño que acompañar o meu tío. Moito coida vostede do seu tío, señor Gutiérrez. Era che boa. Teño que asegurar a herdanza. A herdanza? Está podre de cartos. Calquera lle nega os seus caprichiños. Como se cabré, pode deixarlo todo á protectora de animais. Por iso o pasea por aí. Que o tío quere ir xogar ao billar, pois ao billar. Que quere ir a regatas, ás regatas. Que quere dormir, pois todos calados. Fágome unha idea. Digo eu, Santos, non hai como ser rico para que os demais non che neguen nada. Sí, señor Gutiérrez. Ño, ser rico para que ninguén che negue nada. É culicua. Paspi, por onde andas? Vou por aí. Ei, apura, esta furgoneta non pode quedar aquí. Xa axudara, en vez de amolar. Antón! Bótame unha man. Oi, é que... Ti non tiñas que estar currando. Sí, pero tamén teño que facer unha boa obra. Ti seguro que tes algún amigo que necesite gañar unhas pelas. Se cadra sí e se cadra non. Non será para algún enredo ilegal. Home, ilegal. Eu defendo o dereito de todos a copiar nos exames e a roubar peras. E se che consigo alguén, eu que gaño? O meu agradecemento eterno. É algo máis a curto prazo? Non sei. Está ben, Paspi. Toma. Que? Xa está, vou chamar a Paco o Bertorellas. É o home que necesitas. Ese tal Bertorellas será de fiar. Sí, home, sí, sabe facer de todo. O mesmo amaña un carburador que lle prende lume a un convento. Servirá. Dille que temos que falar canto antes, eh? Vale! Ai, que... Miro! Hola, son Antón. Temos que falar no meu piso, eh? Sí. Ata logo. Non. Así que xa sabe lo que tes que facer, eh? Teño todo aquí, xefe, na pelota. De pelota nada, que tes que ser un notario. Ah, claro. Teño claras as instruccións pertinentes. Moi ben, e pon traxe e gravata, eh? Traxe e gravata. Non podo ser un notario rapeiro, eh? Non, nada de bromas, porque isto é un asunto moi serio. Toma, ala, quedamos niso. Non me pode dar algo máis, teño que matricularme na universidade. Na Universidade das Silveiras. Desfilando, Bertorellas, se non te queixes, eh? Chao, bacallao. Bacallao. Será pesado, pero non hai maneira de votar. Xa me botas, acabo de chegar. Es tímiro. Que me querías? Cuñado, imos pasar a semana que ven en Asturias, como planeamos. Pero Balbina dixo que... A Balbina ímola enganar, ben enganada. Imos enganar a tu irmá. A miña muller, a nai dos meus fillos. Exacto.
Así me gusta, e como facemos? Escoita, cal é a maneira para que ninguén che negue nada? A escopeta, claro. Non, cuñado, nada de violencia, non sexas animal. A maneira é ser millonario, telo poder que dan os cartos. Millonario? Claro, se ti foses millonario, todo o mundo che riría as gracias. Sí, e podería traballar de humorista. Non, miro, os millonarios non teñen que traballar. Ah, claro. Todo o mundo lle rías gracias para non quedar sen herdanza e arrastranse como a miñocas. Que vergoña. Sí. Eu perder do meu avó, o máis que cheguei foi a limpar os zapatos coa lingua. Sí, é igual. Imagina que tes $1.000.000, Balbina consentiríache todos os caprichos. Tamén ducharme coas botas para non esvarar. O que ti digas. Xa, pero eu non son millonario, nin sequera son rico. Pensa, cuñado, pensa. Como facerte millonario, Sen usar a escopeta non sei. Xa pensei eu en todo, Lé isto. Que? As instruccións da lavadora, que che parece? Non, home, é o xornal de onte. Aí pon como facerse rico. Asaltan un convento e rouban as esmolas dos pobres. Parece un golpe fácil. Cuñado, un pouco máis arriba. Millonario excéntrico dóalle $1 millón a un taxista de Miami. E que? E que? Que ti podería ser ese taxista? Eu nin teño taxi, nin vivo en Miami. Son Miro Pereira e teño un bar. Creo. Escoita, supón que un millonario entra no bar suizo e che pide un café. Antes ou despois de pegar os cromos? Despois. Vas e aténdelo millonario, pois con esa amabilidade que tes ti. Amabilidade e hixiene. Sí. O cliente queda conmovido, pois, polo teu... o teu talento, Eu talento teño moito. Teño unha foto onde se me nota ben. Estou en bañador. Non a saques, non fai falla. Entón o ricachón vai e di: que tío tan simpático. Que café tan bo. Voulle dar un detalliño. Sí, é normal. Onte mesmo un cliente díxome que ia á oficina do consumidor. Igual me trai un calendario dali. Pero que calendario nin que carallo. O que che regala o millonario son uns pozos de petróleo en Venezuela. Me cago no mundo, petróleo! E cando ven o millonario ese? O millonario non vai vir, Miro, inventámolo nós. Inventámolo? Para que? Para yo contar a Balbina. Entón, non vou ter pozos de petróleo? Chegará con que Balbina crea que os tes. Farás dela un pandeiro. Xa entendo. Se pensa que son rico, farame a rosca. Deixará que vayas pescar Asturias, por exemplo. Aínda así... Aínda así, que? Home, eu coido os clientes. É lóxico que me regalen calendarios e pozos de petróleo. Pero Balbina crerao. Tragará con todos se ellos sabemos presentar. Primeiro recibirás unha carta anunciando o agasallo. E quen me vai mandar esa carta? Esa carta ímola mandar nós, pasmón. Miro, a ver se pensas, Xa entendo, home. Era por ver se entendías ti. A carta xa a teño feita. Sí. E que di? Pois que os títulos de propiedade dos pozos de petróleo están depositados no notario Felipe Couceiro. E logo... Logo torturamos o notario para que diga diante de Balbina que todo é certo. Logo aparecerá o notario e dirá que é certo, porque Felipe Couceiro é un gicho que eu teño de man coa lección ben aprendida. Un notario de mentira. A partir dese momento ninguén che negará nada. Ninguén? Non. Por fin os Reis Magos me van regalar o tren eléctrico. Sí, xa verás. Balbina, vou pasar a fin de semana nos cabarés de París con Antón, que? Sí, Miriño. Balbina, vou pescar Asturias con Antón. Sí, Miriño. Cando empezamos? Agora mesmo, así poderemos marchar para Asturias esta semana. E Balbina non o descubrirá todo? Cando o descubra, que che quiten o bailado. Cuñado, tes dereito a gastar os teus aforriños como che pece. Vale. Que fago? Pon esta carta coas demais, como quen que chegou hoxe. Antón, es listo como un gallo. Podo poñer na carta que ese millonario tamén me vai regalar un avespino. Cuñado, nin se che ocorra. Era broma. Se vou ter pozos de petróleo, xa mercarei a moto que vais me presta. Claro. Chao, virulillas. Chao. Pasmón. Miro, onde te metiches? Non che mandei pelar patacas? Sí, está na neveira. Na neveira.
isto, miro? Ui, que raro. Metinas na neveira porque ali dentro vai un frío que pela. Anda, colle a fregona e pasa ben por todo o bar. Sí, sí. Quero me ver no chan como nun espello. Ser tan presumidiña é pecado. Si yo fuera rico, lararí, lara, lararí, lara, larí, lararí, la. Xa lle vai dando xeito, A que parece un profesional? Ah, Mónica, xa chegou o correo? Sí, están as cartas aí na barra. Ah, vou ver. Sí, sí, mírao. Se cadra de algunha da notaría. Carta da notaría? É porque a vai a ver. Non, digo que con máis deterxente xa o notaría. Ah, facturas. Ah, aquí hai un sobre para ti. Para min, que ilusión. Oh, pois sí que é raro. É do notario. Felipe Couceiro. A ver que che quere. Que emoción. Un cliente agradecido quéreme regalar uns pozos de petróleo en Venezuela. Toleaches. Xa depositou os títulos de propiedade no notario. Pois, e ti dende cando lees tan rápido? É que hoxe almorcei chocolate express. A ver... Pois é verdade. Isto é increíble. Pois éche tan certo como que Colón descubriu... Xa todos sabemos de que falo. Que pasa? Un cliente agradecido regálalle os pozos de petróleo a Miro. Agradecido con Pereira. Por qué? Por deixarlo escapar vivo de aquí? Lembrome ben del. Gustoulle tanto o meu café que repetiu 5 veces. 5? Daquela isto, máis que un donativo, é unha herdanza, porque ese tío ten que estar morto. Lembraste do cliente, Miriño? Claro que sí. Tiña os ollos así e falaba con ele. Milo Peleira. Eses son os xaponeses. É este de Venezuela. Se cadra el non o sabe. Felipe Couceiro. A min non che me soa nada este notario. A min sí. É un notario que tivo moi boas notas na escola. E ti dende cando entendes tanto de notarios? Eu sei un pouco de todo. Como sempre vexo Pokémon. Non hai como cultivarse. En fin, se isto é certo, somos ricos. Ei. De somos nada. Ah, como que non? Aquí está ben clariño. Os pozos de petróleo quero regalar a Miro, ese señor tan amable, alto e de bigote. Son rico. Eu... Xa, pero estamos casados. Ui, xa veremos. Se cadra cámbiote por outra máis nova, que é o que facemos os millonarios. Oh, hola, vaya fumes. Como ti me diseches, eu cos meus cartos podo facer o que me pete. Pois faga un trasplante de cerebro. A min isto parece unha carallada. Non sei. Haiche moito tolo por aí. Se cadra entrou algún no bar. Iso vai contra a lei de probabilidades. Nós, con Miro Pereira, xa estamos servidos. Bos días, abogado. Foi o fontaneiro? Queda ali Paula esperando por él. Quería che dar as gracias. De allas a paspallás. Farei no. Que lees con tanto interese, Balbina? A ver, que che parece isto? Pozos de petróleo, Miro Pereira... Carai, e de ser ricos. Espero que sigades dirixíndonos a palabra aos currantes. Entón non é unha broma? Pensas que o pode ser? Non che sei, pareceme tan raro. Estas cousas pasan. Non viche o xornal de onte? Un cliente deixoulle 1 millón a un taxista en Miami. Ai, sí. Os millonarios americanos sonche moi excéntricos. Ai, por iso lle gustaría a Miro. El tamén é excéntrico. Que pasa, troncos? Bos días, son Felipe Couceiro, o notario desta vila. Recibiron a miña notificación. Sí, estamos moi sorprendidos. Está o señor Pereira. O señor Pereira son eu. Aínda non teño cara de millonario. Sí, encantado. Estou xa a tramitar a transferencia dos pozos ao seu nome. Moi ben. Xa son un mantecado do petróleo. Un potentado, Miro. Sí, xa é vostede millonario. Podemos falar en privado. Colega, hai uns detalleños. Sí. Imos arriba. Ti coñecías ese notario? Nunca oíra falar del. Debe levar pouco tempo exercendo. E que opinas desta historia? É pouco frecuente, pero perfectamente legal. Nada impide que un lle regale algo a outro, se o outro acepta. En fin, noraboa. Marcho para o despacho. A ver se cando veña xa veu o fontaneiro. A ver...
De que querías falar, Pelandrán? Dos meus honorarios. Que quero dicir a guita? Até me queda lo meu, xefe. Non che pagou o miñoca? O da caixa. A min díxome que me pagaba vostede. Ui, que carallo. Ten pegamento nos dedos ou que? Un par de talegos máis. Que teño muller e 7 fillos e perdín a casa nun incendio. Estes mozos que cabeciña. Sempre perdendo todo por aí. Hola, Balbina. Que, señora Carme? Hai poceiro ou non hai poceiro? Nada, todos ocupados. E a Casa de Turismo Rural non pode estar así. Abor, chorris, marcho que teño moito curro. Este quen é? Un notario. Xa ve como cambiaron os tempos. E que quería? Mire o vostede mesma. Miro, anda, remata de pasar a fregona. Quen? Eu? Oi, sí, vostede, señor potentado do petróleo. Que sexas rico non quere dicir que non teñas que traballar. Perdoa, pero os millonarios non collemos la fregona, a non ser para estos caros que nos amolan. Oi, mira que bonito. Xa che subiu á cabeza. Ui, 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 non sei se revisarei o testamento. O testamento. Podo vos deixar cunha man diante e outra detrás. Ainda diría máis, regalo os pozos a unha cupletista e quedo tan ancho. Non serías quen de facer iso. Se me cabreo, deixolle todo a protectora de animais. Miriño, non te poñas así. Eu póñome como quero, que para iso son millonario. Balbina, que lle faz a Miro? Eu non lle fago nada. Ai, santa, Miriño, santa, meu rei. Anda, que xa pasa a fregona, mamá, cariño. Así me gusta. É o menos que podes facer, xa que me molestei en ser teu fillo. Vostede non se moleste, señora Carme. Miriño, a fregona xa a paso eu. Ti descansa e esquécete do testamento, sí? Vostede xa pode marchar. Eu non, eu quedo. Últimamente teño moi abandonado o meu picariño. Deixe que a paso. Non, que a paso eu, muller. Que a paso eu. Que non, que a paso eu, que a paso eu. Caroguiño. Tuto, dame ese coche, o grande. Este. E acelera, anda. A que ven tanta urxencia? Non hai chelo de Pereira. É millonario e vai facer testamento. Miro millonario. Non será unha mangancha das súas. Ve un notario e todo. E agora temos que facerlle a pelota. Mónica! Xa me necesita. Pagocho despois. Que sabes do de Pereira? Aquí tengo o coche, señor Pereira. Mola, Xera, ora, estábalo fabricando ou que? Veña, sigue co tempo. Sí, señor Pereira. Vai quedar feito un señor. A que lle está ben así? O pelo máis solto, máis natural, que se lle nota o brillo que ten. O próximo día heillo lavar con champú moi bo pro brillo, con extractos de petróleo, parécelle? O petróleo é moi bo para case todo. Se cadra ter petróleo, tamén é bo para acordarse do meu aumento. Mónica, eu teño unha moral. Non cheguei a rico regalando os cartos. Non, claro. Isto xa está. Solto, natural, como a vostede lle gusta. Ben, dame agora aire co habano. Sí, señor Pereira. Non lle dá xeito, nena. Eu quero brisa do Pacífico. Así? Ponlle diante o xamón, para que me veño arrecendo. Sí, señor Pereira. Non pensarás que son caprichoso demais. Caprichoso vostede, xefe. Pero se é o home máis amable do mundo. Aí quería chegar eu. Ala, agora vaime buscar as zapatillas. Sí, señor Pereira. Queres algo, Miriño? Bacallau, como a ningún dos dous nos gusta a paella. A min sí que me gusta a paella. Está ben, pero a parte de ti, a ningún dos dous nos gusta a paella. Bacallau. Algo máis? Os vídeos de Cantinflas. É tan parvo. Agora mesmiño che vou por eles. Elixeira, que non teño todo o día. Un biquiño. Onde vai con tanta presa, padre Nicanor? A conseguir fondos para os nenos orfos da parroquia.
Aí. E non sería mellor pedir no Polo Norte? A xente di que Miro é millonario, ti sabes algo? Iso din. Aí ven Balbina. Hola, Balbina. Hola. É verdade que Miro ten pozos de petróleo? Algo diso hai. Pois que pensen nos pobres, e non só nos seus caprichos. É o que lle digo eu. Quedanche os vídeos de Cantinflas. Se non llos levo, adeus testamento. Os de Cantinflas non me quedan. E eses? Estes están reservados. Vaya, pois terei que mirar noutro sitio. Bo. Así que é certo. Vou felicitar a Miro. No nome dos nenos orfos. Vaya. E deixa algo para os demais. Teño o seu permiso para atender os clientes, señor Pereira. Sí, pero nada de darlles todo o que pidan, eh? Non se preocupe, van saber quen manda aquí. Miro, o que acaba de suceder é un milagre. Que pasa? Van poñer un aparcadoiro na catedral? Ai, falo do teu, pillabán. Deus sabe recompensalos vos. Mais lle vale. Senón, igual o borro do testamento. Trouxenche un regaliño. Que é este papelucho? Un certificado de que estás libre de pecado. E para que me vale? Para entrares no ceo. E non terá un destes pro partido do Celta? Miro, pensaches por que Deus derramou petróleo sobre a túa cabeza? Para que me saia o pelo. Se cadra el, na súa infinita sabedoría, quere que deixes uns millóns aos nenos pobres da parroquia. Si, se son pobres que traballen. É que son nenos. Xa, que listos. Aquí a xente cada vez se quere xubilar antes. Ala, arrañala por aí, fora. Se cadra, aínda o pensas mellor, eh? Reza para que Deus te ilumine. Miriño, fíxenche unha empanada de berberechos. Pero ti, queresme matar da fame ou que? A próxima vez, en vez de berberechos, ponlle centolas, que son máis grandes. Centolas? Enteiras. E que poña Mr. Miro Pereira, como nas matrículas dos coches americanos. Agora vai ver se atopas quen che limpo o pozo. Pero cando volvas... Sí, cando volva fago chunga con centolas. Así me gusta. Hola, Miro. A que non sabes o que che trouxen? A ver. Os cromos novos. Os cromos. Uns cómics. E 2 vídeos de Cantinflas. Os vídeos, que ben. Gustanche? Ai, se non che os traio eu. Miro, aquí ten os vídeos de Cantinflas. Chegas tarde, xa mos trouxo Tuto. Tuto. Pero se me dixeches que non os tiñas. Perdoa, pero eu non te vin en toda a mañá, Ai, queres te aproveitar de Miro, é moinante. Claro, como agora ten petróleo. Petróleo? Non sei de que me falas. Eu regalo os vídeos a Miro porque é un amigo. Verdade, campeón? Sí, somos tan amigos que non me vas cobrar os periódicos. A que non? Ai, por suposto que non. En fin, teño que volver ao quiosco, Se necesitas algo, avísame. Non, ti non que te cansas. Millor que me avisen elas, E lembra, quen che regalou primeiro os vídeos? Isto é increíble, vaya cara. Miriño, ti xa sabes que son eu a que máis te quere. A que sí? Non sei. Nunca me deixas limpar os zapatos na lavadora. Ai, pois claro que sí, meu carabeliño. Cuñado, moi cómodo te vexo, Xa sabes canto me gusta traballar, pero a familia quer coidarme e eu sacrifícome por eles. Ai, cando se trata de sacrificarse, Miriño sempre é o primeiro. Quere algo máis, señor Pereira? Fagolle agora a manicura? Non, a pedicura. Miro, temos que falar. Ala, que lle quitadelo aire, veña. Non te preocupes, xa comprarei máis. Se queres algo, avísanos, Veña. Ai. Cuñado, isto marcha. Sobre rodas, desde que son rico, fago que me peta. Xa che dixen que funcionaría. Saímos agora mesmo para Asturias. Agora mesmo? Eu podo seguir así un ano, aínda diría máis. Podo seguir así ata mañá. Escoita, temos que aproveitar antes de que Balbina empece a preguntar onde están eses cartos do petróleo. Claro. Dille que marchamos. Vou facer as maletas e paso a recollerte, Balbina!
Vou pescar unha semana a Asturias. O que ti digas, Miriño. Pero aínda non ten os millóns do petróleo. Non será mellor esperar? Teño os aforros da conta, non? Pois xa está. Vou poñer a roupa de pescar. A non ser que alguén me queira vestir. Ai, claro, Miriño, xa vou eu, faltaría máis. Asturias, patria querida, Asturias de mis amores, que tuviera una novia en Asturias. Hotel Reconquista. Son Antón Santos. Vou ir unha semana co meu cuñado. Resérvenos a suite máis grande. Non, a máis grande non. As dúas máis grandes. Con jacuzzi, sí. E champán para almorzar. E unha pianista polaca para amenizar as ceas. E chourizo ibérico para merendar. Para Miro Pereira teñalle tamén preparado un bote de nocilla. Como vai pagar el a conta... Ai, necesito unha ducha. Un día máis xeirando así e non me deixan entrar no xulgado. Está salvado. Xa veo o fontaneiro. O fontaneiro é onde está, que lle quero dar un bico. Na cama, botando unha soneca. Na cama? Onde vai estar, parvo? Na cociña, arranxando a villa. Ah. Esto xa che está, churri. Pasa algo? Estas avarías sonche moi traidoras. En canto un dá a volta, empezan a gotear. Parece que quedou ben. Sí, daquela vou preparar a factura. Papá, págalle o fontaneiro. Dígame canto lle debo. Desprazamento, a man de obra, os materiais e o IBE... Escoite, a súa cara faiseme familiar. O meu careto, como de todo o mundo, nariz, ollos, boca... Non, eu a vostede vino nalgún sitio. Pode ser, esta cidade é moi pequena, é demasiado pequena. Xa sei, no bar suizo. A veces vou por ese garito, sí. Pero non levaba esta roupa. Vostede non era Felipe Couceiro, o notario. Que fai que vou coñer unha catarreira? Sí que o é. Non, sí, pero... Aclárese. Vostede é fontaneiro ou é notario? Nesta vida, para gañar un peso, hai que facer de todo, Paspallás... Así que anda Paspallás polo medio. Quero saber o que está a pasar aquí. Un colega de Paspallás que curra na caixa díxome que se facía de notario 10 minutiños que me pagaban. Un amigo de Paspallás que traballa na caixa. Si, é veciño seu. Esta vila é pequena demais. Antón. Así que Antón. E que lle dixo ese moinante? Que me pagaban uns talegos por facer de notario. Eu fun, fíxeno andando. Xa me parecía a min que tiña máis pinta de mangante que de notario. Eu son fontaneiro, notario, pintor, guionista, o que faga falla. A vida estálle moi mal, sabe? Polo menos arranxaría a villa. Sí, falando do tema, son 50 euros. Pois sabe que lle digo? Que lle pague Antón. O virulillas ese, xa me pagou por facer... Pois veña, vía, se non queres que te empapele, pastrán. Pasaba algo, papá? Algo? Pasaba de todo. A villa. Reventou. Veña, vaina cerrar, que eu teño que facer unha chamada. Apura, que vai vir Antón buscarme. Vas pensar moito en min cando esteas cos salmóns, Miriño. Eu voume acordar de ti todo o tempo. Non sei. Eu, mentres pesco, deixo a mente en branco. E mentres non pescas? Tamén, para estar ben adestrado cando pesco. Claro. E que peixes vas pescar? Salmóns, troitas, avestruces, o típico dos ríos asturianos. Xa o collo eu. Así de gusto. Traballa por min, collo o teléfono por min, a ver se tamén lava as orellas por min. Sí? Vou ter que comprar outra cana. Esta está do revés. Balbina anda con ollo. Non sei o que estarán argallando Miro e Antón, pero se ese Couceiro é notario, eu son cupletista. Como dis? Acaba de estar o fontaneiro na casa. E adiviña quen era? Non te entendo. Falas do notario ou do fontaneiro? O notario era o fontaneiro. Un amigo de Paspallás, pagado por Antón. Papá, corre, axúdame. Teño que colgar, que vou poñer o chaleco salvavidas. Veña. Ai.
un falso notario, un falso potentado do petróleo, un falso regalo. Aquí o único auténtico son eses dous cantantes. Era Pedro. Dixo que acababa de telo fontaneiro na casa e que era cuspidiño ao notario Couceiro. Cuspidiño? Pareceche sospeitoso? Non. Sospeitoso de que? Non sei, de que poidan ser irmáns xemelgos. Non creo. Levaban xa a mesma roupa. Será que non teñen outra. Os notarios e os fontaneiros, xa sabes, gañan moi pouco. Claro. E así, mentres o notario anda por aí, o fontaneiro espera na casa en cirolas. E despois, ao revés. Mira que bonito. Dous irmáns que se leven tan ben. Ui, non che sei. Para min que o notario e o fontaneiro son o mesmo prea. Pode ser. A vida estáche moi mal. Eu tamén teño varios traballos. O petróleo, o bar, pegar os cromos. Agora non, que es millonario. Ai, sí. Oiches, volvemo contar. Que lle serviches ao venezolano aquel? O normal, 5 cafés. E gustoulle. Ti tes tanta amabilidade, tanto talento natural. Sí, e tanta higiene. Sí, e nunca che faltou talento. Dime, tiveches que pensar moito para inventar ese conto do millonario? Non, argallouno todo Antón. Quero dicir pero non foi por nada malo, só queríamos pescar. Xa, Antón. Cuñado! Falando do rei de Roma. Estás listo? Xa teño todo reservado. Sí. O mellor hotel de Oviedo. As mellores suites. Sí, piscina, caviar a esgalla, cancha de tenis, un couto de pesca para nos oíños. E a parva de Malvina, sen sospeitar nada. Hola, Antón. Hola. Puño. Irmanciña. Falaba doutra Malvina, Xa. Creo que andamos todos de pesca, porque eu acabo de pillar 2 troitas, pero das boas, Verás, todo ten unha explicación. Oi, non fai falta. Xa mo acaba de explicar todo, Miriño. Menos mal que atopei que me limpase o Pozo Negro. É o que eu digo. Sobra xente con talento e con ganas de traballar, pero hai que saber buscala. Imos ver como lles vai. Seguro que o están tomando con calma. Gustalles facer as cousas ben. Que tal, traballadores? É pensar que queríades ir a Asturias, co ben que se está aquí. Malvina, isto é un abuso, Un abuso? Pero se ainda non empezaste. Ala, con máis entusiasmo, que hai moito choio. Eu non nacín para facer de poceiro. Nin eu. Claro, estabades chamados a metas máis elevadas. Millonario, axudante do millonario, cousas así. Isto cheira moi mal. Pois aguanta a respiración. Non queríades pozos de petróleo cheos de ouro negro? Pois aí tedelo Pozo Negro, que é case o mesmo. Irmanciña, pensa que somos do mesmo sangue, por favor. Nin por favor, nin sen favor. E apurade, que aínda lle tedes que arranxar a villa a Pedro. A villa? Se ti non falases demais, pasmón. É quen dixo, imos pescar a Asturias unha semana tutiplén e con jacuzzi. Mira que jacuzzi, inútil. Inútil eu. E ti que non sabes despistar a Balbina para pescar 4 días. A parva de Balbina non vai saber nada, Pois claro que non, se ti non metes la zoca, pastrán. Eu pastrán. Sí. Non escapes, campeone. Pescajo. Non te metes.